Parece a foto dunha mudanza normal, con mobles e pertenzas como colchóns na rúa, pero vexan como se fixo. Tirando todo pola fiestra sen importar os posibles danos. Colchóns, mobles de gran tamaño coma ese, cadeiras e todo tipo de pertenzas que tiraron á rúa para a sorpresa e indignación dos veciños. Aconteceu en Lugo. Escoite. Chamei a policía e dixeronme que non, que xa habían falado con eles e que estaban facendo unha mudanza. Pero a mudanza era tercermundista, unhos abaixo con os colchós, e desde arriba do segundo piso, ou sea, unha terceira altura, pois tirando muebles, tirando banquetas, tirando colchós, tirando de todo. Boas tardes, luns 17 de agosto, benvidos ao Galicia Noticias. Comezamos semana coa vista posta tamén nese autobús cheo de viaxeiros que, por sorte, puideron abandonalo minutos antes de que ardera por completo na A53, o seu paso por San Cristóbal de Cea, na provincia de Ourense. Esta mañá, dous guindastres de grandes dimensións desprazáronse ao quilómetro 73 en sentido Ourense para retirar o vehículo. A bordo ían 63 ocupantes que se salvaron en parte grazas a que outros condutores foron alertando o chofer de que parara porque saía fume do autobús. Vivíronse momentos de gran tensión. Un susto grandísimo, porque date cuenta tú que nosotros atrás del todo íbamos y nos olía a quemado y le estábamos diciendo que huele a quemado y entonces él intentaba parar, pero claro, hasta que no ha pitado la furgoneta y ha visto que echaba el humo el autobús. Empezó a salir humo por atrás y ya unos coches nos dijeron parar, parar, parar y ya paró el hombre, el conductor, y nada más bajar se prendió. Esta agresión brutal a unha nena de 14 anos foi hai 3 meses no Burgo, en Culleredo. Hai unha agredida, unha agresora e uns cómplices, cuxo número non trascendeu, que consenten e gravan. A Garda Civil identificou a todos os implicados e remitiu o caso á Fiscalía de Menores. O vídeo acaba de facerse viral co apoio da propia familia da vítima, que quere denunciar este tipo de conductas. As autoridades calculan que cada ano comisan 30 toneladas de marisco. Só a semana pasada localizaron e retiraron 600 aparellos de pesca ilegal. O sector lembra que as cotas e os permisos son fundamentais para garantir a rexeneración das especies. O furtivismo interrompe ese delicado equilibrio. Tratamos de que ese marisco ilegal que se extrae non chegue aos cauces de comercialización. Facemos un chamamento tamén á sociedade en xeral e sobre todo os establecementos, etcétera, e tal, que non compren produtos que non van por a vía, por o canle normal de comercialización. Pode parecer curioso, pero a calor dificulta a caza do xabaril. Coas temperaturas altas, os cans poden sufrir un golpe de calor e, ademais, o xabaril compórtase de xeito diferente. Esta fin de semana pasada abríase a tempada oficial para cazar este animal en Galicia. Malia o gran número de xabarís que os cazadores constatan este ano, arrincou a medio gas. Todo pola coincidencia de vacacións, festas e polas elevadas temperaturas destes días que dificultan a saída dos cans. Hai moito jabalí, o que pasa é que hai un problema ahora mesmo. Temos un exceso de jabalís, pero no millo. Ao non cortar o millo, pois temos unha dificultade añadida tamén para botalos fora. Xa está totalmente despexada e restablecida a circulación na A53, a autovía que une Dozón e Ourense. Dous guindastres traballaron durante toda esta mañá á altura de San Cristóbal de Cea para retirar o esqueleto calcinado do autobús que ardeu a tarde pasada. Un gran susto para os 63 turistas que regresaban a Valladolid tras pasar a fin de semana nas Rías Baixas, que afortunadamente saíron todos ilesos. A autovía AG53 que une Dozón e Ourense recuperou xa a normalidade tras o incendio dun autobús este domingo. Esta mañá, dous guindastres retiraron os restos do vehículo en Lama, San Cristóbal de Cea. Unha operación delicada, xa que se tentaba evitar que a estrutura do autobús partira durante as tarefas. O autobús, con 63 pasaxeiros, con destino a Valladolid, comezou a arder en marcha pasada as 5:30 da tarde. A alerta derona varios condutores que circulaban pola mesma vía. Empezó a salir humo por atrás y ya unos coches nos dijeron parar, parar, parar y ya paró el hombre, el conductor, y nada más bajar se prendió. A velocidade na evacuación foi determinante para evitar danos persoais. En cuestión de poucos minutos, as chamas consumiron o autocar por completo.
Ha sido bastante rápido, sí, sí. Llegamos a estar minutos ahí y nos quedamos todos allí dentro, seguro. Ata o lugar desprazáronse os bombeiros do Carballiño para sofocar as lapas, que tamén alcanzaron o Monte Lindeiro. Pois chamaron aproximadamente sobre as 17:50 ao Parque de Bombeiros, informando de que había un autobús de pasaxeiros completamente en llamas. Entón desplazámonos ata aquí ao punto, cun bomba urbano lixeiro e un nodriza pesado. Bueno, como ben vedes, pois o autobús ardeu por completo. Levounos o seu tempo, primeiro con auga para tratar de baixar un pouco a temperatura e posteriormente con espuma. Maila a perda do vehículo e das equipaxes, os bombeiros quixeron destacar a actitude do condutor do autocar. Felicitamos o propio condutor pois polo traballo e boa labor que fixo, pois porque, fin de cabo, inda que, como ben dis, todo o equipaxe está perdido e o autobús, por suposto, tamén, pero a xente está toda a salvo e iso foi gracias únicamente e exclusivamente ao condutor. Tras o susto, a sensación entre os viaxeiros era de alivio. Nada, aquí estamos celebrándolo, yo me he salvado lo lujo, así que lo importante es que estamos todos bien y punto, no ha habido nada, alguna persona mayor sí que ha tenido un poco de ataque de ansiedad, pero bueno, nos vamos para Valladolid, encantados, volveremos. Todo quedou, afortunadamente, nun susto material. O helicóptero Pescaún levou a cabo un rescate complicado no Courel esta fin de semana. O rescatado foi un home que lesionara a cadeira facendo rappel. O home facía esta práctica de barranquismo en compañía de outras persoas no rego de Carballido, preto de Folgoso do Courel, e sufriu un accidente que o deixou ferido e illado nunha zona cun acceso moi difícil por terra, o que fixo precisa a intervención da aeronave. No rescate tamén participaron membros do 061, Garda Civil e Protección Civil de Quiroga e Folgoso. Agresión brutal a unha menor no Burgo en Culleredo. Advertimos que a imaxe e tamén o que se escoita do que vían un anticipo en titulares é dunha violencia extrema. Porque si no te vas. No, pares, no te me pongas a llorar, puta nieta de mierda. Golpes, ameazas e a humillación dunha rapaza de só 14 anos diante de todo un grupo. A agresora é outra moza, tamén menor de idade, que foi identificada no mesmo lugar dos feitos. O abuso é o que ven exagerado, colla polos pelos, obriga a porse de xeonllos, a pedir perdón e todo no medio de lavazadas, patadas na cara, insultos. Os cómplices son un grupo indeterminado de testemunhas que permiten o ataque que o gravan. Esta grabación ocorreu hai 3 meses. As dilixencias practicounas a Garda Civil e remitiullas á Fiscalía de Menores. O proceso está nos xulgados, pero o vídeo acaba de facerse viral. A familia da vítima quere a súa difusión para que sirva lo menos para denunciar este tipo de conductas. Imos agora ata Lugo. Alí, operarios que facían unha reforma nunha casa do barrio da Milagrosa decidiron guindar parte do mobiliario pola ventá en vez de baixalos á rúa polas escaleiras. Veciños da contorna foron testemunhas dos feitos e cualifican como incívicos. Entenden tamén que a actuación dos obreiros supuxo un risco para a seguridade viaria. Hoxe esta rúa do barrio da Milagrosa está despexada, pero aproveitando unha xornada festiva, persoas descoñecidas chimparon mobles pola fiestra nesta vía de Lugo. O obxectivo número 1 era vaciar o piso e atoparon a maneira máis directa, que é pola ventana. E botaron desde sofás, pasando por mobles, hasta que vaciaron o piso enteiro. Nós temos unha fotografía dos mobles na acera, e na acera non cabía nadie máis. Una cosa loca, yo nunca la he visto así y me he dedicado a las reformas durante muchos años y nunca hemos hecho nada así. Es de forma incívica, ya lo visteis, y tirando las cosas por la ventana es lo más fácil. Vin como había colchos frente ao número 2830 na acera, algún mueble, a continuación vin como pasaba un coche da policía local por aquí e paraba a falar con eles. Chamei a policía e dixeronme que estaban facendo unha mudanza. Pero a mudanza era tercermundista, dado que estaban tirando os muebles e todo desde unha terceira altura. Os autores xa están identificados, pero os veciños non deixan de cuestionarse o xeito no que se fixo a mudanza. Bastante incívico. Porque hay otras formas de hacer las cosas, no es normal, y cuanto más esperar para un fin de semana para hacerlo. La actitud es peligrosa, porque puede pasar gente y le puedes dar a alguien. Normal es tirar un contenedor. Botan de menos máis vigilancia no barrio. Estamos en este barrio completamente saturados de problemas, de bares, de peleas, de esto, de lo otro. Es que es aquí como que todo vale. Un barrio bastante especial, bastante pouco vigilado. A policía non pode estar todo o día nun mismo sitio. Entonces,
A policía penso que cumple con o seu deber. Confórmanse con que se tomen medidas para que unha mudanza semellante non se volva a repetir. Cada ano comisan 30.000 kilos de peixe e marisco ilegal. Fano furtivos que non pagan impostos e poñen en perigo a rexeneración das especies das que viven centos de familias en Galicia. No Galicia Noticias acompañamos os gardacostas nos seus traballos. Vémolo nuns segundos. A costeira do Bocarte está a anotar este ano capturas históricas. Na Coruña hai un banco de bocarte localizado entre as illas Sisargas, Ferrol e Fisterra que está levando ata a lonxa da Coruña cifras récord desta especie. Hai días en que medio cento de barcos descargaron preto de 250.000 kilos de bocarte. Esta mesma mañá, no programa Bos Días desta casa, o presidente da lonxa da Coruña expresaba a súa satisfacción. Antes era unha pesca máis explosiva, máis chegaba no mes de xuño a agosto, unha semana ou dúas, e agora que estamos notando é que se está mantendo nos meses, non? Empeza en xuño, xullo e hasta octubre, pois ainda podemos descargar bocarte. O problema é a cuota, non? Que cando chega aquí parece ser que xa todo Cantábrico xa pescou todo o que lle deu a gana, entonces estamos agora esperando a ver se non nos cerran a pesquería porque xa vai casi o 90% consumido, pero a verdade é que dá gusto ver o porto cheo de bocarte. Un dato para reflexionar. Só a semana pasada incautáronse no mar máis de 260 kilos de marisco e peixe a máis de 600 aparellos de pesca ilegal. O ano roldan os 30.000 kilos. Acompañámolos ao Servizo de Gardacostas para coñecer o seu traballo fronte á lacra do furtivismo. Venres previo a festivo, rastexo da ría palmo a palmo do que se ve e o máis importante do que non está á vista. O fin de semana ou fora do descanso semanal é cando vimos a comprobar se alguén as deixou sin as bollas regulamentarias para pescar durante a fin de semana. Solemos atopar bastantes nasas de polvo caladas de forma ilegal. O fondo da ría da Arousa, unha das máis ricas de Galicia, é un sementeiro de nasas ilegais. Gardacostas localiza máis dun cento nunha soa tarde. Ahora estamos coa raposa, o modelo leva dos ganchos e vai como arando o fondo. Soen deixar aparellos calados ou carcas caladas sin bollas, sin identificar, sin nada. Entón, para iso utilizamos as raposas. É unha das prácticas máis estendidas da pesca ilegal, un furtivismo que practican os malos profesionais do mar. Hai barcos que deixan caladas as redes no mar, nos atopamos con produtos que non dan a talla ou están en veda. Entonces eso é perxudicial para os profesionales que cumplen. En fronte do Grove para un barco que volve do polvo, unha das especies máis castigadas. Vamos a pesar este. E os pecinos están todos no kilo, en teoría. Salvo algún exemplar que rozou legal, leva todo en orde. Son os principais beneficiados do cumprimento da norma. Claro, eu non levo pulpo pequeno, eu levo o que dá a talla, perfectamente. Peso as vivas, e móvese o pulpo, algo e tal, había unha peza aí que andaba nos 9,50, 9,60, a ver, é normal, porque así dura moito máis tempo o pulpo, e está ben, fan a súa labor, é perfecto. Medidas, cotas, pesca fora de horarios e marisqueo a pesa en permiso. Horas antes sorprenderan uns furtivos na Pobra, eses dos que non se amedrentan, dos que se enfrontan. Xente marxinal que se dedica a unha extracción ilegal do que é o marisco e que non respetan tamaños e, por suposto, cupos porque non están autorizados para a extracción. Menos habitual, pero tamén baixo control está o pirateo na pesca de recreo. Estábamos comprobando que tivera licencia e comprobando as capturas que teñen o máximo permitido. Piratean porque venden e venden porque hai quen lles compra. É romper esa cadena e, sobre todo, os establecementos, etcétera, e tal, que non compren produtos que non van por a vía polo canle normal de comercialización. Unha lacra que se conta en cifras. O ano pasado incautáronse preto de 30.000 kilos de marisco e peixe ilegal que no mercado negro pode supor uns 300.000 euros. Dice que cada vez entra menos marisco nas lonxas, pero aínda queda moito que se moven capachos. Esta fin de semana pasada abriuse a tempada oficial para a caza do xabaril en Galicia. Malia o gran número de animais que os cazadores constatan este ano, a campaña rincou a medio gas pola coincidencia de vacacións, festas e tamén polas elevadas temperaturas destes días que dificultan a saída dos cans.
este sábado e domingo volveron verse nos montes galegos as habituais escenas de remolques aparcados xunto aos camiños, chalecos, laranxas e cans, coincidindo coa apertura do calendario oficial de caza maior pro xabaril, aínda que as altas temperaturas destes días fixeron que moitas cuadrillas optasen por quedar na casa para protexer os seus cans. Cal foi o problema? O excesivo calor en algunhas zonas. Por exemplo, aquí en Santiago fixo moitísimo calor, non podemos sacar os cans por causa deso, porque ao can pode lle dar un golpe de calor que ao estar no exercicio da caza, entonces podemos quedar sin os nosos compañeros. Tampouco é fácil nestas datas xuntar o número necesario de cazadores, entre 8 e 30, pola coincidencia do tempo vacacional e a concentración de festas que hai en Galicia o 15 e 16 de agosto. Nos meses de temporada de caza menor é en donde aproveitamos as cuadrillas pois para traer cazadores de menor para que nos boten unha man aos da maior. Entonces aí é en donde empezamos a ter un pouco máis de afluencia. E agora non temos porque a xente é o que estamos falando. Uns de vacacións, outros de festas. E moita xente tamén é maior e xa está deixando de vir, lamentablemente. Aínda que a tempada oficial arrincou agora a declaración en Galicia da emerxencia cinexética que permite cazar xabaríns todo o ano en zonas onde estes animais causen danos na agricultura ou supoñan perigo pro tráfico, fixo que tecores como de Luís en Santiago de Compostela xa leven realizadas batidas neste ano, constatando que se ven bastantes. A finales de xoño, principios de xullo, ao constatar os daños que había no millo, pois nos chamaron agricultores e nos puxamos nas súas mans para poder facer batidas. Batidas xa con armas, para non disuasorias, senón con armas, para empezar a reducir o número de animales. Hai moito jabalí. O que pasa é que hai un problema ahora mismo. Temos un exceso de jabalís, pero no millo. Ao non cortar o millo, pois temos unha dificultade añadida tamén para botalos fora. Dende as asociacións de cazadores cren que as batidas se incrementarán a partir da fin do verán ata cadar o seu máximo no mes de decembro. Comezamos unha semana máis con moita calor, tanta que hai un bo número de concellos galegos en alerta vermella por altas temperaturas. Alejandro, cal é a máxima que se agarda, por exemplo, na comarca do Ribeiro? Pois Raúl, a previsión é que aquí nesta comarca do Ribeiro as temperaturas poden chegar aos 40 graus, por iso desta hora é moi importante estar debaixo dunha sombra como estamos nós. Como ti ben indicabas, con estas altas temperaturas está activa esa alerta vermella por risco para a saúde en 35 concellos galegos do interior da provincia de Pontevedra e tamén da montaña de Ourense. Tamén temos alerta laranxa na comarca de Valdeorras, tamén na conca do río Miño de Ourense e tamén nas Rías Baixas. E con este panorama nunca está de máis lembrar esas medidas de autoprotección, como por exemplo non expoñerse a calor nas horas centrais do día, hidratarse ben e tampouco é recomendable facer deporte pola tarde. Ollo, porque continuará a calor e incluso nas vindeiras horas pode apretar un chisco máis. 35 concellos continúan en alerta vermella por calor. Son os da montaña ourensá e o interior de Pontevedra. A Xunta combina varios mapas para decretala, non só os de temperaturas, senón tamén os de incidencia da mortandade. Calor me molesta un poquito, aquí problema. Sí, me molesta porque tengo 64 años, ya entonces calor para mí un poquito, salir así la mañana, a la noche, de día a la mediodía no. Fui hasta el ambulatorio y ahora voy a hacer un bonoloto y después agarro por la sombra y después tengo un gimnasio en casa y de tarde si está fresco salgo, si no me quedo en casa. Soy de beber agua abundantemente por la cuenta que me trae y luego pues en casa básicamente y luego salir a caminar así cuando hace menos calor, que es el ejercicio que hago. Teño unha edad que non podo ir a moito a calor, pois resérvome na casiña, ali estou. Yo vacío la nevera e me meto de pie, ya dentro de ella. O interior de Pontevedra xa leva 9 días en máximos de risco polas altas temperaturas. Un calor bastante cruel, porque leva non sei canto tempo con calor sin trazar de cambiar. Na primavera fixo bravo e agora sigo facendo bravo igual, non sei como faremos. Onde non se nos acaba a auga estamos ben. Cando era nova había diferencia,
Cando era bravo, e cando era outono, e cando era inverno, era inverno. Era moito mellor de levar que agora. A Xunta tamén anunciou o nivel laranxa para 3 zonas, Miño de Ourense, Valdeorras e Rías Baixas, e o amarelo para o suroeste da Coruña e a área do Miño de Pontevedra. Meteo Galicia prevé que o mércores empecen a baixar as temperaturas. En Valdoviño, os veciños de Campelo amosan o seu malestar por determinadas conductas vencelladas ás autocaravanas na zona da praia. Reyes, contanos. Si, denuncian, entre outras cousas, que algúns dos usuarios fan as súas necesidades neste cano e tamén que esta zona, a certas horas, está chea de lixo e que por aquí andan os seus cans soltos e sen bozo. Con esta situación, os veciños de Campelo o que fixeron polo momento foi colocar cartéis tanto en español como en inglés explicando que foron tremendamente considerados o permitir as pernoitas nos estacionamentos, pero din que o que non van consentir son os danos nesta contorna provocados polo incivismo aquí, así que xa avanzan que van presentar unha denuncia formal ante a administración pertinente. A veciñanza de Campelo reclama que se respecten as normas de convivencia e a contorna. Denuncian que a situación que están a vivir un verán máis está xerando unha morea de molestias. Aquí cada un fai o que quere. Que fan as necesidades no cano ese que baixa por aí abaixo, que sala aí á playa. Aquí se duchan, fan lume, fan churrasco, botan as mesas fora nas caravanas. Por aí, bueno, deixan desperdicios, en fin. Xo ven ustedes, se veñen por aquí máis veces, pois os observarán. A ocupación de espazos públicos de xeito prolongado é outra das súas queixas. Aquí viña moita xente, aí veciños do Val, pero xa cada vez veñen menos, porque non teñen onde aparcar. Ou deixan o coche lá arriba, e hai xente maior. E non poden. Os surfistas que viñan aquí, bueno, moitos xa internacionales, vamos. Pero bueno, deixan de vir, en fin, se non hai sitio para aparcar. E aseguran que malia estaren nun paraíso, nin na praia poden estar a gusto. Baixan os cas, métense na agua cas tablas e deixan o can aí durante 2 horas paseando pola playa. Pero se fora pero son ao mellor 4 ou 5, máis os que levan despois os que veñen á playa. Muchas cacas de perro que te encuentras caminando directamente cuando llegas con los niños y bueno, los 3 días que hemos venido hemos enterrado cacas de perro. Comportamentos incívicos que, segundo contan, se repiten ano tras ano, pero decidiron non quedar calados. Non sei, non o quitaron. Igual que dura o letreiro dos perros, o mismo. 2 días. Veñan por aquí máis o que, non sei, local ou por aí, porque aquí pernotan moitos, entonces, bueno, uns están moitos días, outros menos, en fin. En que isto esteña como ten que estar. Isto é un paraíso natural e mira como está quedando. Nosotros non temos nada contra deles, pero que botan aí, algunha furgoneta bota aí semanas. Poñen, nivelana e aí están. Botan unha semana e non dice nada. Eso non pode ser. Falamos con algúns destes usuarios e, sen saír en cámara, defendéronse explicando que o problema non está vencellado ás autocaravanas en sí, senón con determinadas prácticas individuais que tamén realizan, din, algúns bañistas. Os veciños de Ons están en pé de guerra porque a Dirección do Parque Nacional acaballes de prohibir facer a festa de San Xoaquín. Este domingo fixeron unha movilización no Peirao das Illas. Así, con pancartas, recibían onte os veciños de On os visitantes dos primeiros barcos de pasaxe que se achegaban ás illas. Foi o xeito de protestar e difundir que Parques Nacionais non lles permite celebrar a festa de San Joaquín, unha festividade que xa celebraban os seus avós e bisavós que residían nas illas. Avisáronlles o pasado venres, consideran que desde a creación do parque están perdendo dereitos a cotío. Viernes chegou ás 2:15 da tarde unha notificación ao Concello de Bueu donde con unha negativa a celebrar as festas patronais de San Xoaquín. Entonces a xente pois indignouse bastante, con pouco marxa de maniobra, obviamente. Entonces os veciños dixeron non, o sea, nos levan restando dereitos desde que declararon o Parque Nacional. Os veciños non estamos en contra dos parques nacionales, non estamos en contra de que veña xente a Ons, non estamos en contra de nada. O que sí estamos en contra é de que se nos resten dereitos aos veciños. Para nós é unha cousa con nosos antepasados e con todos os veciños aí antigos que non se pode permitir.
Nos, de feito, non estamos para a labor de permitilo. É unha cousa xa do noso antepasado, dos avós, bisavós, que sempre se celebrou. Non vamos a permitir que non se celebre a festa. Nos viaxes da mañán había unha manifestación no muelle da Illa de Ons porque os veciños non lle deixan facer as festas. Que te parece? Ti tamén tes moito vínculo coa illa, non? Eu non son da illa, pero os veciños teñen toda a razón. Son festas que se fixeron dende sempre e teñen dereito a seguir facéndoas. A causa que alega a dirección do parque é que a verbena vai xerar un problema de son e que está prohibido polo Plan Rector de Uso e Xestión. A excusa é que o Plan Rector de Usos que les aprobaron no ano 2019 non permite a utilización de megafonía. Pero nós tamén que nos leemos o PRUX, ainda que crean que non, o PRUX permite as actividades dos veciños, o sea, compatibilidade da vida, porque hai que ter en conta que ali hai unha vida, hai un pueblo que ten unha historia, que ten unhas tradicións. Moitos destes veciños consideran que se están tomando medidas para fartalos e que vayan abandonando as illas e non desbotan novas movilizacións. Desde parques apuntan que pode haber unha solución e que a decisión non foi un capricho. En Niño d'Águia, en Xunqueira de Espadanedo, na provincia de Ourense, o barro foi durante décadas unha forma de vida. Houbo un tempo en que prácticamente cada casa tiña o seu torno e os cacharreiros eran parte da paisaxe da parroquia. Hoxe son moitos menos. O oficio resiste, pero necesita novas mans. Antes de que Niño d'Águia tivese un museo para lembrar a súa olería, tiña casas cheas de barro. Había cacharreiros en moitas familias, traballábase, vendíase, vivíase do oficio. Era o sustento desta parroquia e era o sustento da humanidade. E cada un collía o barro onde lle gustaba máis. Incluso había xente que mordía, se tiña area, se non tiña, porque non o probaba, non iban a levar, non, era o que máis lle gustaran. El coñece aquela Niño d'Águia, a de cando o barro non era unha tradición que había que conservar, senón un traballo. Sentabaste aquí, dabarlle co pé, tiñas o louceiro que era de mollar as maus e o barro, isto era para pôr as pezas da mañá ou da tarde ou do día, de case todas familias, porque éramos, aunque non fora familia éramos 3 ou 4 parentes, pero os outros tiñan familiares por outro lado e tal. Pero, bueno, como se vendía todo o que se faguía, hasta o 2000 vendíamos todo o que faguíamos. Esta fotografía é de 1977 e nela aparecen todos os cacharreiros que daquela traballaban aquí. Según medro o país, si vai desaparecendo a olería. Que eu son feliz, fui moi feliz, e sería outra vez cacharreiro. Aparte con alegría, con humor, con dignidade, porque me deu para vivir, recorrí parte de Europa, España case inteira, e teño o meu taller, que agora sigue meu fillo, que é o único alfareiro que queda. Se o deixa, Niño d'Águia desaparece como alfareiros, cacharreiros. Hoxe, manterse como oleiro non é doado. Na parroquia veciña de Tioira, de Maceda, Miguel segue facendo olería, aínda que a tempo parcial. Eu empecé con 48 anos a querer ser oleiro. Como o sintes? Pois eu penso que é algo que te engancha, é algo que te relaja. Eu estar, ainda que teño outro traballo, eu sentarme nun torno e botar 2 horas, tamén relájame. E precisamente para que ese saber non se perda, a pasada fin de semana o encontro de oleiros volveu poñer o barro no centro. Es un jarrón para las flores igual. Quizáis o futuro da olería empeza así, coas mans dun neno aprendendo a darlle forma ao barro. Os amantes da natureza teñen unha cita este verán no Viveiro Forestal dos Trollos, no concello de Bóveda. Un espazo aberto ao público con máis de 2 kilómetros cheos de árbores e de esculturas. O Viveiro Forestal dos Trollos, no concello lucense de Bóveda, é xa un espazo aberto a toda a cidadanía tras anos servindo como aula de natureza para os cativos. Agora, todos poden vir e gozar dunha ruta duns 2 kilómetros con dúcias de atractivos e árbores de todo tipo. Unha parcela para pino e outra parcela para roble. De todas as máis especies, aquí hai, xa vos digo, bastantes, non se aproveitan ahora mesmo para viveiro, pero sí que fan un entorno moi acolledor. E ademais de que hai, ven ás veces aquí, unhas figuras de Eugenio Linares, están, a máis destas, están repartidas para que se poidan ver no seu contorno natural. Podemos facer as visitas por libre, os 7 días da semana, ou guiadas ata o próximo 22 de outubro. Os que a fan quedan impresionados. Bueno, que me gusta todo, non ten nada malo. Ten cousas
impresionante as figuras de madeira que están todo no parque, a entrada, o recorrido, o percorrido, todo moi bon, moi bon. Calquera pode vir, dependendo da xente que veña, pois se fai dunha maneira ou doutra. En pouco máis dunha hora se ventila unha visita guiada. 2 kilómetros cheos de natureza para pasar unha xornada diferente ao cotián. Podes recomendar quen queira un bon paseo, da igual que te metas por un roteiro ou polo outro, todos os camiños conducen desde o principio ata o fin, e moi ben, todo perfecto. E unha vez rematada a ruta polo Viveiro, unha pequena visita ao museo, todo para coñecer mellor a fauna e a natureza de Galicia. Ata aquí o noso tempo por hoxe, quedan xa con Marta de Arriba do Telexornal. Moitas grazas, como sempre, pola compaña e moi boas tardes.